Aprobada a Constitución, o presidente Rosón, buscando unha autonomía cos maiores apoios posibles, fixo que a Xunta Preautonómica aprobase a creación dunha comisión para a redacción dun proxecto de estatuto na que participasen tamén os principais partidos extraparlamentarios. Foi a chamada Comisión dos 16 polo número dos seus membros, 8 da Unión de Centro Democrático, 2 da Alianza Popular, 2 do PSOE, 1 do Partido Comunista, 1 do Partido Galeguista, 1 do Partido Obreiro Galego e 1 do Partido do Traballo. O presidente da comisión, Manuel Reimóndez, da UCD, era un galeguista convencido. O Partido Socialista Galego e o Bloque, que seguían rexeitando a solución autonómica fixada na Constitución, declinaron a invitación. Estaba claro que todos os integrantes da comisión aceptaban a autonomía, pero non todos querían a mesma autonomía. Na Comisión dos 16 penso eu que todos os partidos ían unha nota común, non sabían ben ao que ían, non tiñan as ideas claras. Dentro deses marxes, eu diría que a Alianza Popular levaba dúas ideas claras. Unha, que a autonomía tiña que ser igual para todas as comunidades autónomas. De modo que, se vascos e cataláns puñan un tope, ese tope tiña que ser o mesmo para todos. Segundo, en todo caso, a Alianza Popular quería que ese tope fora baixo. Esa é a verdade. Quería autonomía, pero seria, non moita. Aspectos específicos que nos defendemos neste Estatuto das 16 foron aspectos relacionados co tema de lingua e cultura, era algo que nos preocupaba que no futuro Estatuto de Autonomía se contemplara, o poder das diputacións que nos preocupaba, no sentido de que houbera unha coordinación e non fora un poder paralelo á Xunta, todo o tema da representación parlamentaria, de que se seguiran uns porcentaxes máis ou menos semellantes aos que se seguían para outro tipo de legislacións, e en xeral todos aqueles aspectos que de alguma maneira xa históricamente estaban aprobados e estaban conseguidos a través do Estatuto de 1936. En todo caso, e coa excepción de Rosón e algúns máis, a UCD galega amosou un notorio desinterés polos traballos da comisión e deixouna facer sen descubrir en ningún momento as súas cartas. Cecais porque, deixando aparte os casos catalán e vasco, aínda non tiña moi claro como encaixar o resto no estado das autonomías. Pero a comisión cumpriu ben a encomenda que lle fixeran. No seu seo, todos souberon ceder a prol do acordo final. Eu penso que a actitude que tivemos, que tiven eu representando a Alianza Popular, sen que ninguén me chamara por iso a atención, ni moito menos, senón ao contrario, que me felicitaron, foi máis ben facer de mediador entre os extremos que ali estaban representados pola UCD e o PSOE. Eu sempre procurei achegar a nosa posición á do Partido Galeguista. Non a do POG, que era outro brazo nacionalista, digamos, sino a do Partido Galeguista, porque pensaba que un estatuto que non levara o espírito do galeguismo, pois sería eivado, sinceramente. En 3 meses redactouse un proxecto de estatuto aceptable para os nacionalistas presentes e equiparable en moitas cousas aos de Cataluña e o País Vasco. Agora, o camiño da autonomía parecía máis doado. O texto final foi, para min, bo. Home, tiña defectos. Se entenden por defectos aquelas cousas coas que un non está de acordo. Pero non importa tanto cada liña dun artigo como o espírito do texto. E o espírito do texto era de concordia, era de unidade, era de amor a Galicia. Era serio, non era provocativo con ninguén, non era estrafalario. En realidade, aínda que as palabras finais non concordan á letra co vixente estatuto, se parecía moito máis que ese contraestatuto que se fixo no chamado Pacto do Hostal. Probablemente, non porque as persoas eran distintas, pero non por culpa das persoas,
sino polo espírito que animaba a uns e a outros. Pero a autonomía non era a única cuestión que preocupaba aos políticos galegos. A entrada en vigor da Constitución implicou a disolución das Cortes Constituíntes e a convocatoria de eleccións legislativas. O goberno de Suárez fixounas pro 1 de marzo de 1979. A campaña electoral comezou o 7 de febreiro. Era o momento de ver como se adaptaban as diferentes tendencias políticas ao novo sistema e como influíran no electorado as actitudes de cada quen durante o proceso constituinte. Porque, quen máis que menos, todos cambiaran dabondo nos últimos 2 anos, agás algúns grupos marxinais de extrema dereita e extrema esquerda que seguían R que R coa mesma canción de sempre. Como a Liga Comunista Revolucionaria, que como se nada pasara, continuaba berrando nin pactos nin consenso, a esquerda obreira ao Parlamento. Ou no extremo contrario, a residual Falange Española. Hoy, ante esta nueva confrontación electoral, no nos queda más remedio que alzar nuestra voz y denunciar las injusticias, atropellos y cambalaches de la clase política y hacer incómoda, al menos, su labor de engaño al pueblo español. Entendemos que la situación actual se ha montado gracias a los hombres del régimen anterior, hombres que estuvieron en el poder, que se beneficiaron de él, que se doblegaron todo lo que fue necesario para continuar en sus cargos, que bailaron al son que les tocaron y una vez muerto Franco, con tal de seguir conservando sus puestos, siguieron bailando con todo entusiasmo, aunque la música era ya totalmente diferente. Pero non era este o caso dos que contaban, pouco ou moito, na dinámica política. A Alianza Popular, agora rebautizada Coalición Democrática, xa asumira o carácter irreversible da nova democracia, autonomías incluídas. E coa súa mensaxe conservadora e de orde, procuraba non só integrar no sistema o que daquela se chamaba franquismo sociolóxico, senón ampliar a súa base electoral ata abranguer esa suposta maioría natural que Fraga creía súa, pero que nunca conseguiría no conxunto de España. En el centro de tu vida, en el centro de tu alma, en el centro de tu región, en el centro de tu futuro, en el centro de tu problema, siempre habrá un hombre de Unión de A Unión de Centro Democrático encarnaba a transición e navegaba co vento de popa, aínda que cada vez estaba máis dividida por dentro. Só tiña que conservar o gañado. E para iso, Adolfo Suárez deu botar unha man aos seus homes en Galicia. O PSOE, rearmado cos novos efectivos, aspiraba a mellorar moito os resultados do 77. En cambio, os comunistas do Partido Comunista de Galicia non conseguían desprenderse da imaxe responsable do desastre electoral do 77, pese a que facían todo o posible por presentarse tamén como demócratas, progresistas e galeguistas. Paréceme moi importante que os partidos galegos tomemos unha postura moi decidida en favor da